Benvidos á segunda mostra poética Versos a dúas voces, organizada polo colectivo de Bella Bella en colaboración co Ateneo de Pontevedra. Este ano serán 14 as parellas participantes, as que de antemán agradecemos a súa presencia. Por favor, lembramos que silencien os móviles e lembrad que o acto vai ser grabado, así que vamos ás parellas participantes que miren a cámara de cando en vez. En 1999, a UNESCO estableceu o 21 de marzo como Día Mundial da Poesía para conmemorar as formas máis prezadas de expresión e identidade lingüística da humanidade. A poesía, practicada ao longo da historia, en todas as culturas, en todos os continentes, fala da nosa humanidade común e dos nosos valores compartidos, transformando o poema máis simple nun poderoso catalizador do diálogo e da paz. Os obxectivos principais da celebración desta efeméride son estimular o diálogo cultural e a paz e fomentar a diversidade lingüística. Nesta época convulsa de turbulencias políticas, xenocidios, ataques a institucións internacionais, transgresións de convenios pactados hai moitos anos. Neste tempo de matonismo e gangsterismo político, cabe preguntarse: cal é o papel da poesía? Escoitaba outro día a canción Diguem Non, de Raymond, do ano 1966. Canción protesta, se chamaba daquela, e da que salientarei uns versos moi acaídos para os escuros tempos que corren. Vimos o medo, ser a lei para todos. Vimos o sangue, que só trae sangue, ser lei deste mundo. E axiña me dou a cabeza a icónica Imagine de John Lennon do ano 1971, no que di: imagina que non hai países, non é difícil, nada por que matar ou morrer, e ningunha religión tampouco. Imagina toda a xente vivindo a vida en paz. Francisco Castro titulaba hai uns días un artigo no xornal galego Grándola Frontejeira. Son innúmeros os exemplos de poesía social comprometida e reivindicativa tamén na nosa lírica, desde a Idade Media coas cantigas de Escarnio e Maldecir, pasando polo século XIX con Joan Manuel Pintos, Rosalía, Curros, e continuando no XX e XXI con Celso Emilio, Manuel María, entre moitos outros e outras. Precisamente este ano, a Real Academia Galega dedica este Día Mundial da Poesía a Luís Seoane, home que sufriu persecución polo golpe de Estado do 36 e que o forzou ao posterior exilio. Personalidade polifacética, dibuixante, pintor, grabador, escritor, destacou polo seu profundo e inquebrantable compromiso coa terra. A resposta á pregunta que nos formulábamos é clara. A poesía apela ás emocións, que son a maneira natural na que os humanos reaccionamos ao que ocorre ao noso redor. En consecuencia, a poesía é unha panca que axuda a mover o mundo. A poesía é unha arma cargada de futuro, escribiu Gabriel Celaya en 1955. Todos os povos crean cantigas ou cancións para transmitir as súas tradicións e os seus costumes, os seus pensamentos e as súas crenzas. A lírica é a mellor maneira que tocou o ser humano para vincular os sentimentos e a forma de entender o mundo que o rodea. Lembremos a maravillosa lírica galego-portuguesa cuxas cantigas acadaron o cunho literario na Idade Media. E de trazarmos unha liña temporal imaginaria, chegaríamos ata o 2025, ano no que se dedica o Día das Letras Galegas ás cantigas populares personificadas en 6 mulleres cantareiras. Esta homenaxe é unha forma de reivindicar a lírica popular que se mantivo viva ao longo dos séculos e de poñela en valor fronte a outras manifestacións artísticas. A poesía é, pois, unha arte sublime e asemade útil. Sen ela perderíamos toda a nosa humanidade. En palabras do poeta Luis García Montero, os individuos converteríanse en pura mercancía, sen algo que os invitara a pensar no amor, no medo, na ilusión, neses valores importantes da vida.
Tradicionalmente, nos valorouse a lírica frente á prosa, e aí que as linguas minorizadas como a nosa fosen consideradas máis apropiadas para este tipo de composicións que outras, como a lingua castelana, que eran as axeitadas para a prosa ou para a épica, é dicir, para a alta cultura. O noso nacemento literario e o resurgimento foron eminentemente líricos, como en todas as culturas, pero iso non significa que a nosa lingua non sexa apta para todo tipo de manifestacións literarias e culturais. Todas as linguas poden desempeñar todas as funcións dentro da sociedade que as creou. Como xa se dixo, este día de conmemoración da poesía pretende fomentar a diversidade lingüística. Todas as linguas teñen dereito a existir, a serem faladas, estudadas e conservadas. Todas as linguas son imprescindibles para manter un ecosistema diverso, no cal é o principal e o máis sobranceiro elemento de identidade. Todas as linguas son creacións únicas e geniais, alquiñas nas que están depositados o saber, o coñecemento, a historia, a maneira de asentarnos no territorio, de ser e de pensar. Ainda que aprendamos outras linguas como unha cuestión utilitaria, a mellor sempre é a nosa, aquela que nos é propia, a lingua que mamamos da teta, parafraseando a castelano, aquela na que desenvolvemos os nosos pensamentos e expresamos os sentimentos máis profundos. O último informe do Instituto Galego de Estatística evidencia que a lingua de noso pasou de ser esmagadoramente maioritaria na Galiza a minoritaria en moi pouco tempo. O idioma que crearon os nosos antepasados está en perigo. Só de nós depende que non asistamos ao seu interno. Falémola, cuidémola, en definitiva, amémola.